lucense Monbus Obradoiro tivo unha estrea perfecta na primeira xornada da Liga Endesa. Os de Moncho Fernández derrotaron a Manresa nun partido igualado. Decidiu Lebón Kendall o mellor do choque e tamén a afección do Ser, sempre arropando os seus cando máis falta facía. Faltaban 6 minutos. Moncho Fernández trataba de presionar os árbitros e os afeccionados contiñan o alento. Logo de ir sempre por baixo, Manresa tomaba vantaxe a 6 minutos do final. O primeiro partido da temporada estaba no aire, pero aí xurdiu a elegante figura de Kendall para apañalo. A primeira vitoria tiña o seu heroe. Creo que voy a tener un rol muy importante este año y es algo que me gusta, es un reto y hay que seguir. Mais aló de Kendall, o baloncesto volveu usar e topou co miudiño. Coa inagardada presenza de la Cruz, ex do Barça e da selección. Vengo a ver a un hijo mío, Miki García. Miki García es el hijo de mi pareja, mi mujer es Romy. O sea que ha ganado el Obradoiro 2 aficionados más. Sí, ha ganado 2 aficionados más, sí. E deu cun Obradoiro tan inexperto como entregado. Comezou ben, dinámico, con Meisli espectacular. Alcanzou vantaxes de 10 puntos, pero da man de Aselin, Debri e Janet, o Manresa deu resposta. 43-35 descanso. Na segunda parte, Manresa encontrou a máis a aportación de Alex Hernández. O xogo visitante medrou e levou o partido cara a un incerto final. Lucense apertou os dentes atrás e en ataque encomendouse a Kendall. 23 puntos, 10 nese último cuarto. Si Lebón Kendall leva con nós 3 anos e nos falamos de que para nós é fundamental a personalidade, o como señas como profesional, o aspecto humano, a loita, a pelexa e tal, e facemos un esforzo grande para nós por retelo, pois é por algo, non? 83-78 final. A carreira pola permanencia acaba de comezar. E os rematamos con